Ola, despois de falar da Guerra Civil Española nas clases pasadas, esta é a quenda da Primeira Guerra Mundial, pero solo trataremos das súas causas e dos bandos que se conformaron na mesma. Así que comezamos! Co paso dos anos, a humanidade sufriu moitas guerras e conflitos que marcaron o transcorrer dos acontecementos e modificaron para sempre a historia e a forma de ser das persoas que as viviron. Na clase anterior falamos do final e das consecuencias que tivo a Guerra Civil Española. Hoxe continuamos con outra guerra, coa Primeira Guerra Mundial, ou tamén denominada a Gran Guerra. Imos coa situación previa. No ano 1881, as potencias europeas repartíronse África porque estaba sen explotar e chea de recursos naturais que enriquecerían aos países que se fixeran con eses territorios. Así quedou o reparto de África. Como acabas de ver, Alemaña foi a grande prexudicada neste reparto, porque nese ano non tiña aínda moito poder de tipo económico e militar. Nembargantes, xa a principio do século XX, Alemaña tivo un crecemento económico e militar potente e quería quedarse con máis parte do pastel do que lle tocara. E por que medrou tanto? Pois porque, tras gañar a guerra franco-prusiana que enfrontou a Alemaña e Francia, Alemaña creou un gran imperio con terreos que tamén lle quitou a Francia. Francia estaba moi cabreada precisamente por este motivo, quedara sen os territorios de Alsacia e Lorena. Por este lado está Francia, por arriba Alemaña e no medio Alsacia e Lorena. Por si isto fora pouco, o Imperio Austrohúngaro quitoulle a Serbia os territorios de Bosnia e Herzegovina. E quen se anosou agora? Pois Rusia, porque eran amigos dos serbios e non lles gustou o que lles fixera o Imperio Austrohúngaro. Como podes ver, o ambiente en Europa era moi inestable, todos querían facerse con máis poder e dominar territorios ricos. Estaba todo que botaba lume. O normal sería que se sentaran todos eses países a falar para poñer en calma a situación, mais non, empezaron unha guerra. Primeiro, houbo un período chamado da paz armada, xa que todos os territorios
reforzaron o seu armamento. As armas serían mellores e máis sofisticadas e potentes. Que mecha aprendeu a guerra? Francisco Fernando, o archiduque do Imperio Austrohúngaro, tivo a xenial idea de visitar Sarajevo, capital do recente anexionado país de Bosnia-Herzegovina. E claro, que pasou? Pois que o archiduque foi asasinado. Os austrohúngaros culpabilizaron aos serbios e lle empezaron a pedir cousiñas que eran imposibles de cumprir. Os serbios non concederon nada. E que fixeron entón os austrohúngaros? Pois declararlle a guerra a Serbia. A partires de aquí, os países decidiron con quen se aliaban e comeza a Primeira Guerra Mundial. Uníronse en dous bandos: a tripla alianza de Alemaña, Imperio Austrohúngaro e Italia e a tripla entente do Reino Unido, Rusia e Francia. Na vindeira semana veremos como transcorreu esta Primeira Guerra Mundial, cales foron os principais combates. Isto é todo por hoxe. E agora... tócache! O archiduque morreu nun atentado cando ía para Sarajevo, mais sufriu algún outro intento antes de rematar coa súa vida? Pois sí, intentaran matalo antes, pero non o conseguiron. Se tralo primeiro golpe contra a súa vida houbera volto a casa, habería tido lugar esta Primeira Guerra Mundial? Quen sabe? Genial! Podes atoparme coma @profiaracelis nas miñas canles de Instagram, YouTube e TikTok ou tamén na página web profiaracelis.com con máis exercicios e fichas interactivas e imprimibles.